Sabes o que é o patrimonio subacuático? Son xacementos que se atopan baixo mar, lagos ou ríos dende hai polo menos 100 anos e que deixaron a súa pegada na cultura, na historia, pero sobre todo na arqueoloxía. Para poder protexelos son imprescindibles os medios de vixilancia e o apoio xurídico, pero hai unha cuestión tamén moi importante: coñecelos. En Galicia temos moitos casos de patrimonio subacuático. Dous dos casos máis chamativos son o afundimento de Sitio Fagra e de La Isla. Sobre eles aprendimos moito nas xornadas de patrimonio marítimo Memoria entre Mareas, organizadas pola Deputación da Coruña. O Sitio Fagra naufragou en 1897 en Arou. Esa semana naufragaron tamén outras dúas embarcacións, polo que as empresas de salvamento viron algo claro: era preciso un posto dende o que operar, dar os primeiros auxilios e repatriar os náufragos. O Sitio Fagra serviu como punto de inflexión para que se creara a estación de salvamento de Camelle, algo indispensable nunha zona como é a Costa da Morte. 73 anos despois afundía La Isla, aquí na Coruña, un afundimento que marcou un antes e un despois, porque na cidade non había ningún equipo de salvamento e a raíz desta traxedia naceu a primeira base da Cruz Vermella do Mar de España, da man dos buzos do Clube do Mar de San Amaro, que foron os únicos que se lanzaron ao mar para axudar nas labores de rescate deste naufraxio. Dúas historias que nos permiten coñecer vidas, leccións e avances e que nos permiten conectar co patrimonio que hai nos nosos mares.